Se non compras no comercio local, en pouco tempo podería pasar isto. O que queremos, nos e máis ti, é un Ribadeo dinámico, vivo e en auxe. Todos xuntos podemos conseguilo. Compra no comercio local e consume na nosa hostelería, porque a CISA e os seus asociados apoiamos numerosas iniciativas culturais, deportivas e de ocio que se organizan en Ribadeo por parte de diferentes entidades e colectivos. Conta con nos, porque nos contamos contigo.